Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Bo día, radiointes! Neste mes de marzo marceiro e a piques de dar comezo á primavera, os pequechos e pequechas de primeiro de primaria emitimos o noso quinto programa de radio. Un programa de radio que, como xa sabedes, conseguirá traer ata a nosa escola as persoíñas máis sabias e máis entrañables de San Clemente, os avós. Nesta ocasión, a nosa doce convidada terá o placer de compartir connosco todos os segredos sobre sementar, regar e apañar. Estade ben atentos e atentas, radiointes, pois hoxe contamos coa presenza de Josefa, unha avoa de San Clemente coa que falaremos de como facer xermolar e non só as nosas cabeciñas, senón as nosas terras. Adiante, cativada! Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Bo día, clementinos e clementinos. Como vai este marzo marzán? Hoxe no noso novo programa de radio de Os Avós Contan, os nenos e nenas de primeiro entrevistaremos a un avoiño cos pés na terra. Tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear. Hoxe teremos na radio a outra avoa da parroquia, nosa ben querida Josefa, audito noutro xeito. Hoxe teremos a avoa do noso compañeiro Hugo. Sementarei, loguiño de clarear. En tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Hola, Xosefa, benvida a nosa escola. Como está? Moi ben, un pouco nerviosa. Xosefa, un paxariño contounos que sabías moitísimo de hortas. Isto é certo? Bueno, un pouquiño sei, pero... Pero vostede con que idade comezou a traballar na terra? Pois sobre os 10 anos empecé a traballar. Xosefa, a nos gustaríanos saber dúas cousas. En que estación do ano se adoita plantar? E que se pode plantar, por exemplo, no mes de marzo? Pois adoitase a empezar a plantar no mes de febreiro, según o tempo, claro, se o permite. E no mes de marzo, pois plantamos patatas, guisantes, fresas, cebolas, tomates, un pouquiño de todo. Sementarei, loguiño de clarear. En tanto no pobo medre. Falando de sementar, cal é o cultivo que mellor se lle dá? Pois as patatas dánseme moi ben. E despois tamén os guisantes, algo de todo. Traballar o campo e estar en contacto coa natureza ten que ser unha tarefa ben bonita, pero cal sería para vostede o labor máis duro? Pois poñer as patatas porque hai que estar moi agachados e eso costa un pouquiño, pero se che gusta, todo se arregla. Sementarei, loguiño de clarear. En tanto no pobo
recoiro e como curiosidade, cavando na terra algunha peza atopou algo especial, como un fósil ou un tesouro, como o tesouro das silcadas. No, non tuve esa suerte de encontrar nada. O único que encontro son pedras. Sementarei loquiño de clarear, en tanto no podo medre un veniño, un bello e un cantor. E para ir rematando coa colleita, que consello nos daría aos máis cativos sobre aprender da terra? Pois mira, que vaades cos avós, cos pais e todo a disfrutar dela, porque é moi bonito. Non sabedes o que vos perdedes se non vades a disfrutar da terra. Ai, aboa, eres como un libro aberto e foi un placer terte hoxe aquí con nós na nosa radio. Moitísimas grazas por regar as nosas caixolas e ser tan generoso a compartir este intre con nós. Vémonos na casa Uso Precisas na horta. Quérete un mundo. Un saludo a todos e gracias por invitarme a pasarlo tamén con vos. Gracias. En tanto no podo